Laura e eu son Sara. E ímosvos a ler este conto, Xaime e as landras. Xaime plantou unha landra, pero antes de que puidese medrar, un esquío desenterrouna e agachouna. Xaime plantou unha landra, xermolou e agromou da terra, pero un cabalo pisouna e esmagouna. Xaime plantou unha landra, xermolou e agromou e medrou, pero unha cabuxa comeuna. Xaime plantou unha landra, xerminou e agromou e medrou e medrou, pero uns pícaros abaneáronse na arboliña e cando aínda era feble rompéronlle as pólas. Xaime plantou unha landra, xerminou, agromou e medrou e medrou e medrou e converteuse en árbore, pero alguén taloullo para facer o lume. Xaime plantou unha landra, xerminou, agromou da terra, medrou e medrou e medrou e medrou ata que se transformou nun gran carballo. Agora moitos paxariños aniñan nas súas pólas. Xaime e os seus amigos séntanse baixo a súa sombra nos días que vai sol. E cada ano miles de landras caen das ramas do carballo.